Ben, bos días a todos e a todas. Como todo o mundo sabe, eu sou un experto en procedimentos judiciais. É a miña especialidade de moi pequeno. Pero, sin selo, que algún dos expertos me expliquen por que o accidente da plataforma petroleira de British Petroleum tivo sentencia no Golfo de México, perdón, tivo sentencia en 5 anos cun montante entre indemnizacións, multas e danos causados por 48.000 millóns de euros. E aquí, despois de 14 anos, poidamos no último minuto, debido á condena do Tribunal Supremo e á revogación da sentencia da Audiencia Provincial, poidamos aspirar a que, despois de 14 anos, se consorte a unhas indemnizacións de ata 1.000 millóns de euros, e despois dun proceso longo e moi duro que se abre para a execución de dita sentencia. Os expertos teñen que explicar estas dúas cuestións, a diferencia entre un contexto e outro, porque a verdade é que a realidade cambia e moito, non? Nos imos apoyar esta iniciativa que nos parece moi oportuna. Do que se trata é de outorgarlle a legitimación á Fiscalía para a defensa dos intereses dos afectados. Ao igual que no 2014 se modificou a Lei de Enxuiciamento Civil para incluir a defensa dos consumidores e usuarios despois da estafa escándalo das preferentes, tamén estende a legitimación da Fiscalía aos expedientes de responsabilidade patrimonial, outorgándoles legitimación para presentar solicitude de incoación. E, de feito, a Fiscalía xa está legitimada, segundo a disposición octava da Lei 26/2007, nos procesos contenciosos administrativos derivados dos procedimentos de responsabilidade medioambiental. E si a Fiscalía está legitimada para a vía judicial, tamén debe de estar para a vía administrativa. Ben, e non se escapa, como xa dixo a autora da proposición, non se nos escapa que isto, unha das motivacións fundamentais foi o accidente, o desastre do Prestige, que unha vez máis demostrou a capacidade de xestión e de boa xestión do Partido Popular ao frente das administracións. Demostrou tamén a existencia do principio de Peter no Estado español e nomeadamente no Partido Popular, aquel principio que di que en determinadas organizacións xerárquicas os responsables ascenden hasta o grado máximo de incompetencia. E para nosa sorpresa, o señor Arsenio Fernández de Mesa e o señor Rajoy aínda non acadaran, despois da xestión do Prestige, o seu máximo nivel de incompetencia. Aínda foron ascendidos nas súas carreiras políticas e premiados pola brillante xestión que fixeron naqueles días da catástrofe do Prestige. O señor Rajoy era ministro e chegou a presidente do goberno e parece ser, como se demostrou co tempo, que si alcanzou o seu máximo nivel de incompetencia na presidencia do goberno. Xa nos pareceu bastante incompetencia amostrada naqueles días polo señor Rajoy. Tamén demostrou non só unha mala xestión daqueles momentos da catástrofe, sino tamén unha nefasta xestión procesual posteriormente, nos anos posteriores. O fracaso na iniciativa procesual nos Estados Unidos contra a clasificadora, fracaso que tamén influiu despois no proceso aberto no Estado español no xulgado de Corcubión e na Audiencia Provincial, que limitou a información que podía haber e que se situou en Estados Unidos e non se situou no proceso do Estado español. E tamén o fracaso no proceso de arbitraxe en Londres, iniciado pola aseguradora, e na que o Estado español ni siquiera se personou. Finalmente, soupemos tamén que a negra historia do Prestige é a blindaxe de responsabilidades. O que se buscou é a blindaxe de responsabilidades dos responsables políticos, do goberno, do Estado, da Xunta de Galicia, das partes contratantes, da armadora, da fletadora, da aseguradora, da inspeccionadora e do propio Estado como responsable civil. Todos e cada un deles pretenderon e conqueriron, polo de agora,
a blindaxe legal das súas responsabilidades, das políticas, das administrativas, das penais, das civis e das económicas. A condena social do conxunto da cidadanía galega dos responsables da traxedia quedou impune nos procesos xudiciais, tanto civis como penais, desenvoltos a todo momento. Impunidade a que, como xa dixen, axudou moito a actuación procesal do Estado, da Fiscalía e da Audiencia Provincial da Coruña. A condena a mangouras por delito ambiental abre a porta a conseguir indemnizacións no último minuto. Por todo exposto, calquera modificación que vaya no sentido da que propón o Partido Socialista parécenos imprescindible e máis que haberá que facer para acadar os niveles de eficacia e de protección do medio ambiente e do interés xeral necesarios e que non foron quen de acadarse no proceso do Prestige. Esperemos que non se vete a admisión a trámite desta iniciativa porque sería impedir camiñar cara o un futuro no que si volve a acontecer e nos están dicindo todos os expertos que debido ás condicións xeográficas de Galicia e polo tránsito densísimo de petroleiros polas nosas costas poida volver a acontecer, esperemos que non, pois que teñamos unhas condicións que nos permitan resarcir dentro do posible catástrofes como a que aconteceu no do Prestige e que se poden ser ampliables, como aquí se dixo tamén, a determinadas catástrofes que poden acontecer no eido dos incendios. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Sánchez. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Paz. Grazas, señor presidente. Bos días, señoras e señores deputados. Como xa se manifestou en intervencións anteriores, na memoria da Fiscalía Superior de Galiza do ano 2013, o señor Carlos Varela transmitíanos ao Parlamento unha proposta acerca da necesidade dunha acción civil pública para a protección do medio ambiente e de outros intereses difusos. Partía da constatación naquel momento de que insuficiente ou a insatisfactorio pronunciamento na vía penal a respecto do problema ocasionado da catástrofe ocasionada no noso país polo buque Prestige. E el, aquela altura, xa consideraba que todos os feitos que foron ocorrendo en relación con este asunto constataban a insuficiencia do ordenamento xurídico no Estado español para dispoñer dunha tutela xurídica integral do medio ambiente que, como xa se dixo tamén en intervencións anteriores, é un ben protexido pola propia Constitución española. O señor Varela decía que isto contribuíra a crear un sentimento de indefensión socialmente percibido polos galegos as galegas, onde aquela altura decía que 11 anos despois pois non había ningún tipo de resarcimento dos intereses sociais e colectivos en relación con este asunto. Por iso nos creemos que é moi oportuna esta iniciativa que ten como finalidade intentar subsanar esas deficiencias do sistema xurídico procesual no Estado español a que fai referencia o señor Carlos Varela. Hai que por de manifesto que a vía civil ou o dereito privado ten un papel secundario ou tiña até agora un papel secundario na protección do medio ambiente por diferentes razóns. Primeiro, polas dificultades que supón a tutela ou protección dun ben colectivo como é o medio ambiente a través de figuras de carácter marcadamente individualista como é o dereito civil. Normalmente a través do dereito civil obtéñense únicamente solucións individualistas que non serven na actualidade para dirimir conflictos que non sean estrictamente entre particulares. Concretamente, a respecto do medio ambiente, na vía civil existen dúas
dos vías, valga la redundancia, por la que los particulares pueden solicitar a responsabilidad sobre este asunto, que a responsabilidad civil por danos no medio ambiente e acción negatoria. Porén, esto melloró de alguna manera coa transposición, como xa se dixo aquí, da Directiva 2004/35 a través da Lei 26 do ano 2007. Pero, ainda así, desde o punto de vista da tutela ou do resarcemento dos intereses colectivos e difusos, actualmente, a posibilidad de que pueda haber una actuación desde el ámbito público redúcese a que exista una investigación penal o que afecte a bens públicos, como pueden ser efectivamente vertidos, como los producidos por el Prestige, o de fábricas en río, como fue el asunto de Brentage, o otras cuestiones de este tipo, donde, si no existe un procedimiento penal, actúan los servicios jurídicos de las distintas administraciones, ben sexa a través de la abogacía do Estado o da asesoría jurídica da Xunta. Isto no ámbito penal, pero no ámbito civil habría que acreditar a legitimación, a relación con intereses concretos que se defenden, en muchos casos puede limitar a reclamaciones desde el ámbito público cuando hay un interés general o colectivo, pero no está estrictamente relacionado con patrimonio o con la actuación de la administración. Precisamente esta es una de las razones por las que consideramos que o dar una legitimación para reclamación civil no tendría por qué haber un proceso penal previo, que ahora sí que es necesario que exista este proceso penal previo, no tendría que demostrarse que existe una culpa imprudente o dolosa por parte de quien provoca esos daños ambientales para que pueda existir una intervención pública en reclamación de los daños e intereses. Simplemente coa existencia dunha valoración da afectación dos intereses colectivos xerais para que se pudese actuar en reclamación dos danos causados por accidentes ou catástrofes. Por iso creemos que é importante que se tome en consideración esta iniciativa, si bien también somos conscientes, pero eso sería perfectamente subsanable por la vía de presentación de enmiendas sino trámite de ponencias, que tienen varios problemas en relación con cuestiones de las que se faló aquí. El primer problema es que tal vez, y precisamente para no provocar un sobredimensionamiento de actuación de la Fiscalía, por los recursos limitados, igual habría que establecer algún tipo de acotamiento o limitación, entre comillas, a su legitimación, es decir, establecer o delimitar bien o ámbito objetivo de actuación de administración en función del tipo da cualidade do interese social público ou mesmo da súa, do seu impacto que debe preservar a través da súa actuación. Pero hai outra cuestión que para nós é moi importante. Aquí falouse en moitas ocasións do Prestige, porque é de onde parte esta iniciativa do ex fiscal superior de Galiza. Pero eu teño que decir, creo que non me equivoco, que ainda que se aprobase, non aquí neste Parlamento, sino que ainda que o Congreso dos Deputados acabase aprobando esta iniciativa nos termos nos que está agora mesmo en relación con